A desinformación constitúe unha das maiores preocupacións das democracias contemporáneas. Detrás das noticias falsas ou fake news articúlanse en moitas ocasións estratexias para manipular a opinión pública e erosionar a estabilidade dos estados e das súas institucións. Na loita contra a desinformación resulta fundamental a coordinación entre tres actores clave: as empresas tecnolóxicas, a sociedade civil e as institucións académicas. Hai unhas semanas botou a andar Hybrids, un proxecto da USC que busca desenvolver un sistema para empregar a intelixencia artificial na identificación de noticias falsas, discursos de odio e desinformación. Hoxe, en Investigar na USC, Intelixencia Artificial contra as Fake News. Investigar na USC, un podcast de Que Ciencia. Para falar de Hybrids, contamos con tres das persoas que conforman o equipo que está a traballar nel. O coordinador e experto en lingüística, Paulo Gamallo, a investigadora destacada en ciencia da computación e intelixencia artificial, Patricia Martín, e a especialista en xornalismo digital e comunicación política, Berta García. Paulo, é casual que este proxecto naza neste momento histórico? Por que é necesario agora? Bueno, o proxecto nace un pouco sempre tamén tomando en conta as circunstancias sociais, sobre todo en Europa e no mundo en xeral. E nos, cando facemos ciencia, pois tamén pensamos evidentemente nestas cousas. A verdade é que, o proxecto comezou hai moitos anos, realmente, sabe tamén Patricia. Realmente era xa un momento en que a desinformación era unha das grandes ameazas, sabíamoslo xa, unha das grandes ameazas contra as democracias, non? E, de feito, pois, ese foi unha das inspiracións para o proxecto, aínda que non é o elemento principal desde o punto de vista científico, senón, vamos a decir, do punto de vista da transferencia, do que poderíamos, un pouco, achegar desde o punto de vista social. Berta, hai relación entre a política e a desinformación? Que relación hai? Obviamente, hai moitísima relación entre a política entendida non solamente como os partidos políticos, senón como a cousa pública, aquilo no que todos participamos e que nos influe a todo e a desinformación. Unha sociedade mal informada ou desinformada, obviamente, cando vai a votar ou cando vai a ter unha acción pública, pois terá unha acción seguramente errónea e moitas veces en contra dos seus propios intereses. Ademais de obviamente, coas tecnoloxías da información e da comunicación, temos todo o tema de bots, temos todo o tema de fake news e cada vez, desgraciadamente, ten máis importancia nas campañas electorais. Moitas veces a desinformación cambiou o resultado de comicios e cambiou o resultado, como coñecemos recentemente, de referéndums e moitas veces de destino do país. Supoño que te faz referencia ao de Cambridge Analytica, non? Experiencias como esa. De outras hai moitos estudios, non solamente esa foi a máis sonada, pero temos moitos outros pois cercanos e lonxanos, non? Que sobre todo a través do uso de bots e moi vinculado, moi vencellado á desinformación, pois a chamado fake news, pois cambiamos a decisión que podía ter ou a decisión que podía tomar o cidadán. En que medida credes que a estabilidade ou a legitimidade da democracia depende da información sexa veraz ou verificable para a cidadanía? Eu non 100%. A miña resposta é moi radical nese sentido. Creo que non existe unha democracia sin unha boa información. Están totalmente vencelladas. É imposible unha democracia sin unha información veraz. Sí. Eu, concordo, claro, evidentemente con todo o que diverta, mas tamén hai que tomar en conta uns elementos que, realmente que non están ligados demasiado ao proxecto, porque están fora un pouco do noso escopo, pero é toda a parte máis dos nesgos cognitivos, dos biais ou bias cognitivos que tamén sufrimos todos, non? E que creo que tamén relata ben o psicólogo Dan Ariely, que, hai varios nesgos, agora, si, de memoria podemos ver algúns son moi importantes e son necesarios correxir, porque están por riba do problema da desinformación, ou da detección, da desinformación, porque mesmo se detecta non axuda en nada. Eses nesgos son, por exemplo, que
somos moito máis receptivos a aquelas informacións que reforzan as nosas propias premisas, por lo tanto, por moito que se diga ou se encontre problemas de desinformación dun determinado tipo, si eso non reforza o noso conxunto de premisas, non vale para nada. Da mesma maneira que sempre pensamos tamén que son os outros os que son enganados, ese outro nesgo cognitivo. Bueno, hai varios que define este psicólogo e que son moi interesantes. E realmente necesitamos unha poboación un poquinho máis menos sesgada para que estas ferramentas que pensamos que poden axudar sobre todo na comunicación social, estas ferramentas para que podan ser útiles, pois tamén é necesario que se vayan corrixindo un poquito este tipo de vallas, non? Antes de ir ao técnico, que logo volveremos ao social, quería preguntarvos se hai algúns grandes temas que son máis susceptibles de seren manipulados. Vexo, non o digo eu, pero hai un paralelismo entre o ascenso da ultradereita en Europa, non só en Europa, en todo o Occidente, e o fenómeno das fake news, as alimentacións nas redes sociais con bots. Entón, esas dúas preguntas son, hai temas máis susceptibles de ser manipulados e outra, que relación si é que hai entre o ascenso da ultradereita en todo o Occidente e estas campañas de fake news? Yo creo que sí, perdona. Sí. No, que decía que en el propio proyecto pensamos un poco que grandes temas, además de que se habían dado ya evidencias de desinformación, ¿no? Lo que hablamos, que grandes temas podrían tener también más impacto, porque un poco la idea es que el proyecto nos ayude un poco, ¿no?, a mitigar este tipo de cosas. Entonces, en el propio proyecto ya hay como 4 grandes temas que son nuestros casos de uso donde vamos a probar todo lo que queremos hacer, ¿no?, para luchar contra esto. Y uno precisamente es euroescepticismo, ¿no? Y ahí entra todo esto de lo que comentas, tanto del ascenso de la ultraderecha como también, bueno, el propio euroescepticismo un poco de la calle, ¿no? Que a lo mejor no es una persona que ha pensado un movimiento concreto o que pertenece o que se siente, tiene un feeling, ¿no?, tiene un sentimiento de ultraderecha, pero sí que poco a poco pues eso, va entrando en este euroescepticismo, en este tipo de movimientos, un poco sin, pues quizás sin planteárselo el mismo, ¿no?, en ese sentido. Y luego otros temas o casos de estudio para nosotros son emergencia climática, aspectos un poco sobre, bueno, pues eso, cambio climático, ¿no?, los grandes movimientos que apoyan cambio climático y también los grandes movimientos que nos comentaban que el cambio climático no existe, ¿no? Este tipo de situaciones aquí se veía también muy bien esta desinformación, esta forma un poco de influir. Luego temas de inmigración, que siempre son muy controvertidos, ¿no? Y finalmente salud, pues por ejemplo con el tema de la pandemia, que hay miles de ejemplos, ¿no?, de temas de intentos un poco de influir o en el comportamiento de las personas, ¿no?, en ese sentido. Parecen os 4 grandes ítems do argumentario da ultradereita, ¿no? Fiados un con outro. Sí, efectivamente. Sí. Transversais a Europa tamén. Eu tamén engadiría un pouco no sentido do que dixo Paulo, que os actores políticos, fundamentalmente os partidos, están traballando sobre temas, pero eu creo que o máis perigoso cos temas, que tamén os podemos ver e algúns dos lectores e dos cidadáns podemos observar, creo que están traballando moito nos sesgos cognitivos, é dicir, están traballando no que nos chamamos frames, o que chamamos marcos, é dicir, non están moitas veces dando unha mensaxe clara, dando unha mensaxe sinxela ou unha postura política e ideolóxica sobre un determinado tema, senón que están construindo ese sesgo cognitivo a través do que nós vamos a ver os temas despois. Co cal, isto é moitísimo máis perigoso para a cidadanía e para a democracia en xeral, porque nos están creando a ventá a través da que podemos ver o mundo ou a través da que debemos ver o mundo, e fora de eso non hai nada máis. E dando, ademais, moitas veces, porque nesa ventá sí que se crea a confrontación política, e sí que os distintos partidos políticos teñen distintas posturas, e, polo tanto, dá a sensación de que hai de contraste, de que hai diferentes opinións, pero no fondo estamos vendo o mundo por unha ventá cada vez máis pequeniña. E ese que é unha das chaves, no lugar. Eu sempre poño o símil da cámara fotográfica. Se vemos únicamente por aí, o resto que ni siquiera está, ni siquiera podemos opinar sobre eso porque non o conocemos. Ese é un dos problemas que creo que está tendo a desinformación tamén na democracia. Imos un pouco xa ao papel técnico, logo ao final volveremos con este debate. Como vai funcionar Hybrids? Perdón.
a parte técnica, bueno, se queres comezo eu falando de cales son os obxectivos técnicos tamén. Precisamente de aí o nome tamén de Hybrids. Non se trata de buscar unha automatización total do proceso de detección de desinformación. Bueno, non só desinformación, sino tamén problemas, como xa comentamos antes, tamén de acoso nas redes, de discurso de odio, todo este tipo de cosas tamén forman parte dos temas que se van tratar. Pero, vamos, a idea é desenvolver ferramentas, desenvolver métodos e técnicas que axuden, sobre todo, pues, a xente da comunicación a detectar estas ameazas. Esas técnicas non van ser totalmente automáticas porque entendemos, 100% automáticas, porque entendemos que un problema ou polo menos poden ser completamente automáticas, pero necesitarán pues, revisión, necesitarán que o humano estea dentro do proceso, do ciclo, ¿no? De o humano dentro do ciclo. ¿No? Porque sabemos que é unha tarefa moi complexa, mesmo facela manualmente. Entón, pues, desde o punto de vista do protocolo de detección das informacións falsas é un protocolo bastante complexo. Entón, é preciso, pues, eso, que se faga híbrido tamén co humano aí dentro, co experto aí dentro. Tamén necesitamos estructurar cuestións complexas relativas a análise do discurso, argumentación, interésanos moito a linguaxe, non? Neste sentido, portanto, hai xente experta en lingüística, que introduzan ese coñecemento máis lingüístico en sistemas de aprendizaxe automático, pois máis disruptivos ou que os modelos de lingua que se están agora pues, utilizando pues, todas estas novas tecnoloxías lingüísticas, pues nós tamén o que queremos é pues, utilizar todas esas novas tecnoloxías pero con información estructurada, información do dominio que poda axudar a mellorarlas. ¿No? Básicamente, un pouco misturar, facer algo híbrido entre novas tecnoloxías, coñecemento lingüístico, coñecemento do dominio. ¿No? Algo así. Supoño que, como ben diste o proxecto leva ese nome por algo, podesme falar un pouco de que perfis profesionais compoñen o equipo, que é bastante amplo, ademais, non? Y diverso. ¿Y por qué? Sí, bueno, en cuanto al equipo, ya los propios partners pensamos en algo híbrido desde el principio. Es decir, yo siempre digo que somos híbridos porque intentamos eso, aunar ese conocimiento humano y de dominio con el conocimiento, pues eso, más de aprendizaje automático, pero también por las personas que vamos a formar. No podemos olvidar que este proyecto, además de un proyecto de investigación, es un proyecto cuyo resultado final, o lo que espera la Comisión Europea, es que formemos nuevos perfiles profesionales. Entonces, a partir de nuestros propios perfiles profesionales, tenemos que formar un perfil relativamente nuevo, más híbrido, que sean personas que estén especializadas y que tengan un conocimiento pues de todos los aspectos, ¿no? que involucra la desinformación, pues aspectos sociales, aspectos lingüísticos, aspectos tecnológicos. Entonces, el equipo de trabajo pues cumple todos estos criterios en personas un poquito más híbridas o en personas mucho más especializadas. Tenemos lingüistas con nosotros, altamente especializados, personas pues eso, que tienen más background, más conocimiento en aprendizaje automático, pero también tenemos personas que tienen más conocimiento en sistemas de reglas, lingüística basada en reglas, etcétera. Luego tenemos, evidentemente, toda la parte de comunicación, tenemos personas para los aspectos de discurso político, altamente especializados en discurso político. Tenemos también personas muy especializadas en tecnología. Y bueno, pues un poco con esta mezcla, ¿no? Entre, sobre todo, principalmente lingüistas, algún sociólogo, gente de comunicación y políticas y tecnología, ¿no? Y personas, ingenieros informáticos, matemáticos, pues lo que buscamos es que las personas que se vayan a formar en este proyecto pues realmente reúnan esos requisitos, no voy a decir todo en uno, pero sí que sean unas personas que puedan resolver esos problemas de investigación y puedan dar con resultados para luchar contra la desinformación en estos campos que comentaba antes, ¿no? En esos dominios. Mira, para rematar, propoño dúas preguntiñas pequenas das que vos invito a que contestedes se queredes
as tres. A primeira é, todas as persoas somos potenciais presas deste tipo de informacións. Berta, non? Creo que sí. Non, estaba pensando si podía existir algún perfil, aínda que fora ideal, no que estou convencida de que sí. De feito, unha vez fixemos algún pequeno experimento na aula e se lanzamos unha fake news dentro da propia aula, pois hai un 10-12% das persoas que non pican, que non caen nesa información falsa, pero o resto sí. Non quere decir que ese 12% nunca vai a caer, depende, como decíamos antes, pois dos seus sesgos cognitivos, como decía Paulo, do seu background, da súa forma de estar na vida, moitas veces incluso das sensacións, das emocións que está vivindo, do seu comportamento, de moitos factores, o que fai que en algún momento todos nós seguramente se ven nos telexornais estas noticias que logo se descubre que son falsas a través de imaxes manipuladas, casi todos nos caímos, obviamente. A non ser que seas experto nese tema, entón, pues, seguramente tes algún detector especial, pero en principio todos somos susceptibles de caer en información falsa, claro que sí. Sí, yo también pienso que sí, porque un poco lo del tema de las emociones es importante, porque muchas de estas fake news aluden a sentimientos realmente, ¿no? A ira o a algo que te produce realmente rechazo, o no. Entonces, al final, pues esas emociones las tenemos todos, y si no eres un experto en el dominio, probablemente van a tocarte ese botón, ¿no? De alguna emoción que al final, pues tú incluso sin querer vas a compartir con tus amigos, vas a ¿no? Hacer que eso crezca, que la bola crezca, que eso también es verdad, y muchas veces nosotros formamos parte de esa desinformación sin querer, a lo mejor. Sí. De feito, iso para completar, bueno, hai un estudio que xa ten xa varios anos, debe ter 3 ou 4 anos, que moi citado, que bueno, onde se demostra que as noticias falsas espállanse moito máis rapidamente que as outras, por algo será, non? Porque teñen algo que probablemente toca as emocións. E, de feito, acabo de ver, hai un artigo publicado moi recentemente onde son precisamente as noticias negativas. Aquí xa non falan de falsas ou non, pero sí, as negativas as que tamén te transmiten máis rapidamente. Quer dicir que hai un tipo de emoción probablemente que é o que máis suscita curiosidade e o espalla. E, bueno, e iso ao final acaba por ser perigoso para a propia sociedade, porque volvemos con eses nesgos, con eses vallas cognitivos que temos, tamén están ligados a este tipo de emocións. Ao final, supoño que isto ven de algo moi primitivo, e interesa nos ver o mal do veciño, e iso é que nos motiva na vida. Algo ruín, pero aí está. Sí, o nos llama profundamente la atención, nos mueve mucho algo como desastres, ¿no? Catástrofes o cosas, ¿no? Siempre, al final eso siempre también llega más a las personas que a lo mejor noticias pues eso, de otro tipo de emoción, de ayuda, de bondad, de eso es verdad que hay bastantes estudios en ese sentido. Xa por último, hai alternativas para defendernos destas informacións, destas fake news, máis alá da tecnoloxía, como cidadáns e como ciudadanas? Eu creo que a formación, máis aló da tecnoloxía, a única baza que nos temos e que nos queda é a formación dende moi pequeniños. Non solamente xa na universidade, sino, eu diría que incluso en infantil, ou antes. Sí, eu entendo tamén a formación e despois tamén, bueno, xa é básico, non? Desde moi pequeno, sí, tamén. E despois tamén que tentemos mudar un pouco os propios medios de comunicación, algo que tamén comentou Berta antes sobre esos frames, non? Eses marcos que se estreitan, ten que ser xusto o contrario, abrir cada vez máis o marco, ter un escopo, un alcance de miras moito maior. De feito, hai algún dos subproxectos que van estar dentro do proxecto que non creo que sexan moi ben vistos por moitos dos medios de comunicación, vai ser precisamente medir un pouco o grau de hiperpartisanismo que teñen os medios. Chámase hype, bueno, é un termo tamén, un palabra destes técnicos que se utilizan tamén neste mundo da detección de desinformación. O hiperpartisanismo é precisamente esa... Non son noticias falsas, non? Pero si é manipular un pouco a linguaxe para que pareza algo negativo, unha noticia que ao mellor non ten nada de negativo, o que ten moitas cousas positivas, pero das un aspecto negativo, ou viceversa, sempre en función de
ou sempre para reforzar unha ideoloxía, un tipo de pensamento. Y luego otro tema interesante para poder ampliar nuestra propia ventana, ¿no? Aunque sea difícil, es a través de quién y de qué nos informamos. Porque, por ejemplo, ahora mismo en redes sociales, en nuestro laboratorio, que hacemos muchos temas de redes sociales, ya se está demostrando que las nuevas generaciones, los adolescentes, ahora ya no es que no vayan a una página web de un periódico es que solo a lo mejor consultan a partir de Instagram o de TikTok. ¿Qué pasa? Que estos sistemas están altamente personalizados ya de fábrica. O sea, tú al final estás escuchando ecos de tu propia personalidad, de tus propios gustos, de tus propias preferencias, con lo cual la ventana ya ahí sí que es hiper pequeña, ¿no? La ventana, porque tú has seleccionado previamente lo que te gusta y solo estás escuchando ecos de lo que te gusta. Entonces, al final, evidentemente, pues tu ventana es pequeñísima, ¿no? Entonces, el tema de ampliar un poco eso, de ir a buscar y de contrastar un poco del espíritu crítico, que es bastante difícil hoy en día, porque en realidad cuando tú estás consultando noticias en tu Instagram, como los ecos resuenan de tu propia, de lo que tú realmente elegiste, pues realmente no necesitas demasiado espíritu crítico, ¿no? Entonces parece que no se necesita, pero en realidad es más necesario que nunca, ¿no? Entonces esto también es importante. Sí, e a tendencia parece que vai para aí, porque hai uns meses o The New York Times acaba que puñan a proba unha especie de algoritmo para personalizar a súa portada. Sí. Non controlo moito o tema, pero parece que incluso dentro dos propios xornais vai a esa tendencia. Claro, es que si al final cuando accedes a cualquier cosa, ¿no? Un proveedor de cualquier contenido, al final solo vas a estar escuchando ecos de lo que realmente tú elegiste previamente, es algo tremendo. La gente no es capaz de ver al final el impacto que puede tener esto, ¿no? O sea, vamos a tener visiones del mundo completamente distintas, nos vamos a separar, ¿no? A alejar un poco unos de otros y es bastante terrible, por lo menos en mi opinión. Entonces... Sí, eu concordo tamén. Bueno, os temas cámaras ecos, filtros de burbulla, non do que tanto se ten falado. En parte, a ver, a culpa, entre comillas, tamén é nosa porque estamos dando gratis cantidade de datos cos que os medios de comunicación son capaces de facer os perfis. Se nos fóramos capaces tamén, que imagino que é imposible técnicamente, de evitar, polo menos, ser pues tan transparentes en todo o noso comportamento, en todas as nosas emocións e en toda a nosa forma de ver o mundo, pues esa segunda parte de personalizar tanto a información sería imposible, moito máis difícil. Grazas por escoitarnos. Eu son Javier Rodríguez e isto é Investigar na USC, un podcast de Ciencia en colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela. Escoitámonos no seguinte episodio.